A conselleira de Traballo e Benestar, Beatriz Mato, e o conselleiro de Economía e Industria, Javier Guerra, presentaron o balanzo do programa Empregatex, destinado íntegramente ao sector textil. En total, o programa Insídete supuso máis de 3.600 horas de formación, máis de 200 alumnos formados nun certificado de profesionalidade. En ese plan levamos investido unha cantidad de dinero importante, perto de 14 millóns de euros están dedicados por ahora a este sector. O segundo dos programas formativos TEXTIC para a introdución e perfeccionamento das novas tecnoloxías contou con 340 alumnos e máis de 2.200 horas impartidas. Queremos facelo porque temos que axudar entre todos a que este sector sea competitivo. En o que respecta ao programa TexMellora, deseñado para a promoción e mellora da ocupación dentro do propio sector textil, impartíronse 730 horas de formación, das que se beneficiaron 141 alumnos. E, ademais, outros 175 alumnos e alumnas participaron no programa TexCreación, que combinou seminarios de formación, especialización e asesoramento para fomentar o emprendemento, cun total de 266 horas de formación. Logo da crise, resulta que a nosa comarca supón máis do 20% de empregos no sector textil en Galicia. Porque este sector é especialmente importante, como digo, porque forma parte da estrutura económica de Galicia, pero porque emprega tamén a 10.300 personas. Eu creo que no nome de toda a Xunta poder estar satisfeitos cos resultados que ten este programa, posto que estamos a falar dunha inserción no mercado laboral de 200 persoas, isto é do 39,6%, e agardamos que se produzcan novas insercións no futuro próximo como resultado destas accións. E temos que ser, como digo, competitivos, e só hai dúas formas de ser competitivos en este momento. A primeira, apostar por a innovación, repensar as empresas todos os días, repensar os postos de traballo todos os días, repensar que é o que temos que facer en cada unha das empresas continuamente, e o segundo, e como consecuencia dese, a internacionalización das nosas empresas.